de peso de todo para verlos a todos. Cada vez que un presenta, decía, fai uns días estaba Antonio Varela e outra xente en Ourense, cada vez que presentamos un candidato, unha lista, un equipo humano que pretende gobernar un concello, os outros partidos presentan unha expectativa, sempre van coa expectativa de chegar, coa expectativa de gobernar, coa expectativa de conseguir a Concellaría do Urbanismo e outra Concellaría a X ou a B. Por principio, o Partido Galeguista negase a presentar expectativas. Nós presentamos esperanzas, porque pensamos que o que ten é o que necesita calquera concello é menos expectativas e máis esperanzas en estar mellor gobernado e entre máis cousas previas. Eu veño agora mesmo, a mediodía estuve nun acto que tiñamos nunha comparecencia con empresarios no Club Financiero de Vigo, arropando o candidato de Vigo, Manolo Soto. O traslado de esa realidade de Vigo a esa Galicia urbanita, esta Galicia rural, comentaba con Antonio en un momentiño, decíalle, mira, ali falábamos da necesidade de que as piscinas de certos barrios de Vigo estén climatizadas e ou non estén climatizadas. No rural, o problema é que hai moitos povos sin saneamento, moitos povos sin alcantarillado, moitos povos sin auga, moitos povos aos que se lle corta a luz, moitos povos que teñen moitísimas diferencias. Existen, efectivamente e desgraciadamente, dúas Galicias. Esa distinta velocidade que se moven esas dúas Galicias hai que corrixila de un xeito absolutamente radical, que é creando líderes nas zonas rurales, creando xente que sea capaz de levar a voz e as esperanzas dos seus veciños e reclamar o que merecen eses sitios, non estar ás esmolas nin ás limosnas que deixan as grandes cidades. Eu, evidentemente, este discurso non é un discurso para nada feito de cara a galería. Eu son un rapaz dun pueblo tamén de 150 habitantes que pertenece a un concello do lado do Ourense que ten aproximadamente 2000 e pico habitantes, que tuvo que coller todos os días durante moito tempo da súa vida un coche de línea para estudiar o bacharelato. Afortunadamente, agora tampouco é tan acusado, pero sigue dándose. O mismo que para fazer outro tipo de estudios tamén sigue desplazándose. Hoxe vivo na cidade fruto precisamente desa deslocalización que hai no rural, por a falla de oportunidades e por a falla de prestacións e infraestructuras coas que contou o rural. Que iso, insisto, hai que invertir. O rural non pode ser, baixo ningún concepto, digamos, o almacén da mão de obra barata das cidades, o almacén dos relos e dos bons produtos para que se consuman nas cidades. Hai que facerlo de outro xeito. Ese é un discurso no que coincidimos Antonio Varela lleva hai moito tempo e moitísima outra xente. Entón, por eso, cando comentamos con García, cando comentamos con todo o equipo de aquí de Samos, a realidade é que non pretendemos chegar só ao Concello para gobernar o Concello, senón para cambiar a realidade, para traer unha esperanza que hoxe posiblemente non temos, e para traer tamén esa autoestima que tanto necesitamos. Esta Galicia, a Galicia do interior, a Galicia onde existen máis población, porque somos máis os que residen no rural e no interior, está sostendo o gran despegue económico de sitios como pode ser Coruña Ferrol, onde construyen, xa non chega un porto. En 14 km de distancia meten miles de millóns de euros para construir dous portos. E aquí regatéanse situacións a nivel do rural que ao mellor son moitísimo máis perentorias e moitísimo máis urxentes. Eu, de verdade, estou aquí para poñerme ao servicio de todos, ao servicio, en primeiro lugar, da candidatura, para escoitar, tampouco para vir aquí en plan misionero, porque é de verdade, chegar aos pueblos, ou a calquer sitio, e empezar a dicir, mira, eu trago aquí unha variña máxima, só é unha variña máxima. Traballar en equipo, traballar con fe, traballar con esperanza, creer no que somos e no que representamos, e exixir que nos den o que merecemos. Mientras estemos calados, nadie nos vai a dar nada. Necesitamos exixirlo. Necesitamos que desde as diputacións non nos cheguen aquí as migallas, nos cheguen o que necesita o pueblo. E cando consigamos mudar esa situación, poderemos aplicar as outras dinámicas e as outras políticas, que no mellor non é reindustrializar tampouco algo, pero sí é racionalizar, sí é fager un destino en sí mismo, non un destino de segunda categoría, que é o que non pode ir para outro lado, acaba quedándose pois na gandería ou na agricultura. Mientras eso se xa así, estamos perdidos. Pero estamos perdidos en xeral en Galicia e están perdidos os que viven nas cidades. Hai que dignificar e coller ese papel na sociedade. E eu estou convencido que a xente daqui de Samos, con toda a súa voz, o equipo en si mesmo, porque aquí hai un número 1 excelente, pero seguramente dentro da candidatura a fortuna é que calquera podía ser o número 1, calquera diles sabe traballar en equipo con número 1,
calquera desta candidatura quererá traballar en equipo coa xente do povo. E esa é a maxia. E se somos capaces de levarla realmente ao Concello, non nos olvidedes, estaremos facendo historia, estaremos cambiando a realidade deste país. Gracias por recibirnos, eu estou moi contento de estar entre vos, de verdade, moi contento.